E marchamos coa banda do Elías, que convidou a Javi Maneiro para homenaxear a Los Suaves, levando o galego, o clásico Non podo deixalo rock. Un tema que dedican os fans da banda ourensa e o seu cantante Yosi, que por certo acaba de facer 78 anos no xaneiro pasado. Con esa homenaxe nos despedimos. O luns segue a cultura na G2 con Pilar Rego no Zigzag Diario e nos vémonos o sábado que ven nesta edición de fin de semana. Feliz semana a todos.